A alerta é máxima nestes momentos. Os concellos que se abastecen do río Lérez están en alerta e recortan ao máximo o uso da auga. Se en 10 días non chove, van ter que tomar medidas drásticas. Así discorre o río Lérez este venres o seu paso por Monteporreiro. O caudal baixou tanto nos últimos días que a Xunta decretou alerta por seca nos concellos que se abastecen del. Responsables deses consistorios mantiveron nas últimas horas unha reunión telemática con Augas de Galicia para avaliar a situación. Polo momento non hai medidas novas. Temos caudal suficiente para poder seguir bombeando. Hai caudal aínda, pero segue baixando. A Pasteira Ence xa deixou de captar auga do Lérez. É un problema moi importante, é dicir, o río Lérez dá para o que dá. Por iso se preparan pro que poida vir e xa fan cálculos. Calculamos que na semana do 24 de agosto tería que chover algo para poder manter o bombeo. E se non chove, terían que tirar das reservas do encoro do Pontillón do Castro. Polo que nos din as empresas concesionarias, podría darnos suministro entre 15 e 20 días. Os concellos afectados acordaron manter as mesmas restriccións. En Poio hai 2 parroquias con medidas aínda máis duras porque se abastecen doutros mananciais. Temos un depósito aí novo aí arriba de 4 grupos moi grandísimo, que é grandísimo, e non ten agua ninguna. Teño reservas de algúns garrafóns para algunha urxencia ou así. A suministración está cortada dende as 12 da noite ás 8 da mañá. Traballo en hostelería e saio sobre as 12:30, 1 da mañá. E moitas veces con esta calor, pois claro, queres darte unha ducha e non hai auga. A miña filla marcha a 7 da mañá e se ten que lavar con agua, ten que deixar ali un caldeiro para lavarse un pouco. Menos mal que xa se ducha á noite. Chegabas ao mellor dunha verbena ou querías de duchar e non había auga, nin para cepillar os dentes, nin para nada. Os concellos que collen auga do Lérez acordaron tamén traballar na constitución dunha mancomunidade que xestione este prezado recurso. En Neda houbo que sacar os camións cisterna á rúa para levarlles auga ás zonas máis altas da vila. Pasou de desbordar en 2023 a vivir a peor seca da súa historia. O río Velelle volve ser protagonista en Neda, pero esta vez por deixar os veciños sen gota de auga. Sí, a xente está pasando moi mal porque hai persoas maiores. Miren como baixa, prácticamente seco. O seu caudal xa non dá para abastecer a planta de tratamento. Non entra ni unha sola gota de agua nos nosos depósitos. Consecuencia directa, a presión da rede caeu por completo. Nas zonas altas as villas están mudas desde hai días. Hai outros que xa non teñen auga. Situación límite que obriga a isto, baixar coa garrafa á rúa. Este camión converteuse no auténtico anxo da garda de dúcias de familias, dependen del para todo. Mentres tanto, prohibición absoluta, nin regar nin encher piscinas. Os técnicos afánanse en aplicar parches. O último, un enganche rápido para traer auga desde o encoro das Forcadas. Están estes momentos intentando arreglar o problema desde Narón, esta agua nos abastece das Forcadas, intentando un bypass para suministrar máis agua e que nos chegue aos depósitos. Urxencia dobre porque as empresas locais comezaron a tirar da rede pública. O consumo dispárase. Un recordo tanta sequía, vamos, ver todo tan amarelo. En tempo de crisis, reflexión do alcalde, compre coidar as traídas dos manantiais e os pozos particulares. E iso tamén se deixou, e creo que temos que compaxinar, por un lado, o abastecemento municipal, pero tamén ese tipo de traídas. Que non ten pozo, pasou mal. Toda a xude pouca para frear a emerxencia. Neda mira o ceo, agardando unha chuvia que os mapas por agora non contemplan. Os encoros de abastecemento van moi escasos, o que ten o nivel máis baixo nestes momentos é o do río con en Vila García, que está ao 15%, ou case o 16% da súa capacidade. Tamén é un dos concellos por alerta, en concreto o de Baiona, está o encoro o 39%, nun nivel semellante o de Vilasouto en Lugo, o 40% das reservas, aínda que este último está destinado ao regadío. As temperaturas altas, a seca, afectan o sector agrario de feito. Unións Agrarias cifren 164 millóns de euros as perdas provocadas por esta situación, sobre todo pola redución da produción de forraxe, pastos e auga para os cultivos e a alimentación do gando. A provincia da Coruña concentra máis da metade das perdas segundo os cálculos desta organización agraria.
O BNG vai presentar no Parlamento unha batería de medidas para facerlle fronte á seca. Exixen que Galicia asuma as competencias sobre a conca do Miño Sil, un plan de investimentos de 1.200 millóns de euros para modernizar as infraestructuras e a creación de consorcios públicos que blinden unha xestión eficiente da auga. O que propoñemos é que se creen consorcios no que participen os concellos, a Xunta, tamén a Administración Central, onde poidan participar tamén as deputacións se se considera así, e isto debe ser prioritario naquelas zonas onde hai máis problemas, como pode ser a bacía do río Lérez, na ría de Pontevedra, a de Eiras e a Baíña na ría de Vigo, ou tamén na zona de Bergantiños. Dende o Partido Popular piden responsabilidade a todos os cidadáns, tamén as administracións, para facer fronte a estes episodios e lembran que dende a Xunta se fai seguimento da situación para que, se fose necesario, se tomen as medidas oportunas. Xa sabemos efectivamente que hai maiores episodios de seca nos últimos anos e, polo tanto, temos que adaptar os nosos costumes cotiás e tamén a actuación das administracións a esa nova situación. Nós vamos a seguir dende a Xunta facendo un seguimento continuo da evolución para anticiparnos e actuar. Xa lle lo contaba nos titulares, estamos a moi pouquiño de que comece a operación especial de tráfico máis intensa, porque aquí en Galicia se prevén 850.000 desplazamentos. E é que é un momento de ir e vir das vacacións do verán, pero en Galicia temos por diante 2 días de festa. Comprobamos a situación da circulación nas principais vilas galegas nestes momentos coas axudas das cámaras da Dirección Xeral de Tráfico. Na Coruña, a principal vía de entrada da cidade, unha das vías de entrada á cidade, pois presenta a circulación máis ou menos habitual a estas horas dun día normal e tráfico intenso, pero sen problemas. Intenso tamén o tráfico na A55 en Mos, aínda que de momento non hai ningún tipo de retención. Onde tamén se vai prever moitísimo tráfico en a autovía do Salnés, porque coinciden, como dicía, os que empezan as vacacións cos que as rematan. Andrea. Sí, agárdanse moitos desprazamentos por estrada para esta fin de semana, por ese cambio de quincena de agosto e tamén por esta ponte festiva que está por vir. É por iso que dende a DXT van levar a cabo unha campaña especial de control e vixilancia nas estradas dende hoxe e ata o vindeiro domingo, porque de prácticamente 6 millóns de desprazamentos que se agardan a nivel nacional, máis de 800.000 van ser aquí en Galicia, tanto de longo como de curto percorrido. Por eso se van a instalar radares para controlar a velocidade, tanto fixos como móviles. Vaise controlar o correcto uso do cinturón de seguridade ou que non se empregue o teléfono móvil mentres imos ao volante. Xa se nota ese tráfico, como por exemplo aquí nesta zona do Salnés, porque algúns están marchando, pero moitos outros xa están chegando para pasar as súas vacacións. Estamos ante unha das fins de semana máis complicadas do ano nas estradas. Son moitos os cidadáns que rematan as vacacións e son moitos tamén os que as empezan. E fano aquí en Galicia. Hemos venido de vacaciones con los amigos aquí a echar unos días. Estamos un poco por la zona de Santiago, pero hemos bajado a las Rías Baixas un poquito para conocer esta zona. Yo aquí hice la mili hace muchos años y... Esto además de lleno, tiene una gente estupenda, un paisaje muy bonito, el clima... Muchas cosas. Ir para disfrutar, por exemplo, das praias sen esquecer que estamos na fin de semana con máis festas patronais do ano. Viaxes de curta distancia para ir da casa á festa, por estradas tanto principais como secundarias, e moitas desas viaxes de noite tras a festa, así que non está de máis lembrar. O mensaxe, inda que sea repetido, ten que ser sempre o mismo, porque, como dixen antes, as estadísticas demostran que o alcohol, as drogas, os psicoactivos, as sustancias psicoactivas e a condución pois matan. O primeiro gran movimento de tráfico será xa esta mesma tarde. A DXT prevé saídas dos núcleos urbanos cara as segundas residencias e do interior cara á costa. Xa será o día das viaxes curtas e o domingo o momento máis complicado pola tardiña. Serán uns 850.000 desplazamentos en Galicia e todo cuns prezos dos carburantes que rozan os máximos.
Por exemplo, esta fin de semana hai festa da auga en Vilagarcía, pois os trens mañá pola tarde teñen as prazas absolutamente esgotadas. Hai máis traxectos afectados ou non teñen prazas ou o prezo do billete teñeno disparado. Laura. Sí, moito movimento tamén na estación de tren a piques de entrar nesa segunda quincena de agosto e con esas festividades que ocuparán boa parte da fin de semana, disparas a demanda e tamén os prezos. Segundo podemos comprobar hoxe aquí, xa non quedan prácticamente billetes para viaxar a Madrid, como moito queda algún oco por algunha anulación ou cancelación. Confírmase daquela que neste caso reservar con antelación foi clave. Polo avión, aínda que os voos coa capital están estes días máis caros. Nos aeroportos galegos, hoxe é un día de movimento, con dúcias de voos programados. En total, a AENA prevé máis de 22.000 voos en toda España durante a fin de semana. I'm going to Palma de Mallorca. Sí, muy bonito, me ha gustado bastante la visita guiada, como te he comentado, que es cómo conocer un poquito más Galicia, dentro de su gastronomía también, y ver el centro, el casco histórico, y que nos expliquen de ellos, de los pazos, de la catedral y todo lo que le rodea. Nalgúns puntos da xeografía galega, moverse en coche está ben complicado. As obras da ponte entre Cabanas e Pontedeume colapsan o tráfico en plena temporada turística. Os concellos pídenlle a demarcación de estradas que estableza un calendario para poder prever os cortes na vía. Ameazan con movilizacións se repiten os bloqueos. Os que circulan a cotío por esta ponte clave na rede viaria da zona do Eume están afeitos a que o tráfico non sempre sexa moi fluido. Pero din que o que viviron varias veces durante esta semana superou todo o previsible. Ayer, antes de ayer, pero si chegaba a como chaman, a fábrica, as caravanas. A xente aquí esperando taxis e nós por aí tirados e a xente se cabreaba con nós, que non temos culpa ninguna. Nós íbamos a ir a Cabanas e xa non vamos, porque senón tardamos media hora en cruzar a ponte. Sí, en 1 kilómetro houve compañeros que tardaban 1 hora en chegar. A ninguén se ocorre en concellos cunha alta ocupación turística no pleno mes de agosto, precisamente na semana do 15 de agosto, con un eclipse que ademais todos e todas sabíamos que iba a incrementar o número de desplazamentos, realizar cortes de tráfico e algúns deles en hora punta. No, porque non te avisan, o sea, es de repente. Igual el día anterior vienes, non hai, e llegas al día siguiente e tienes atasco. É algo que ademais se nos trasladou que non iba a pasar, que non iba a acontecer, que non iba a haber ningún tipo de incidencia sobre o tráfico, e o que está a pasar é todo o contrario, e en riba, pois sin ningún tipo de información ao respecto. A verdade, quero que te diga a verdade, é unha vergonza. Os concellos da zona pediranlle reiteradamente a demarcación de estradas que planifique os traballos que se están facendo na ponte e informe con antelación se vai haber cortes. Pero en vista de que iso non pasa, solicitaron unha entrevista directamente co secretario de Estado de Infraestructuras. Solicitar que se redefinan tanto o plan de execución desas obras como os seus propios prazos e que se realice en base a uns criterios que permitan que se poida convivir con... El mes de agosto, que es el mes más complicado que tenemos para repartir aquí, que es cuando más repartimos, que viene la gente de vacaciones y todo, tienen el atasco y más nos perjudica. Non podes cortar o tráfico desa forma. Un mes de agosto, digo eu, non sei. Se non reciben resposta ás súas demandas, teñen xa previsto iniciar movilizacións. E, lógicamente, pois, se hai que adoptar algún tipo de medida de presión, como esas concentracións que xa anunciamos, farémolo. E un día máis houbo incidencias na liña ferroviaria de Ferrol a Ribadeo. Os trens tiveron atrasos por un roubo de cable. O administrador da infraestructura, o Adif, rexistrou ese intento de sabotaxe no treito entre Xubia e San Sadurniño. A esta hora a circulación tende a normalizarse, pero dun xeito gradual. Outro servizo de transporte público moi necesario son os taxis. En Betanzos acaban de cambiar a normativa para garantir que estean dispoñibles as 24 horas do día de Metrión. Sí, unha normativa que se aprobou o pasado día 12 de agosto en pleno e agora está nun período de presentación de alegacións. No caso de que nos próximos días non se presente ninguna alegación, entrará automáticamente en vigor un servicio de urxencia que vai permitir ás persoas que se estén por Betanzos utilizar o servicio dos taxis a calquer hora do día e a calquer hora da noite, un servicio que ata agora non contaba esta localidade e que, como dicíamos, se non se presenta ninguna alegación neste período, entrará automáticamente xa en vixencia.
E dous dos principais accesos á cidade de Santiago teñen xa radares permanentes. Son os de Conxo e o Restollal. A toda agora o radar situábase dunha forma alterna, nun ou no outro lado da estrada, pero desde este momento estarán en funcionamento nas dúas estradas de forma continuada. Van controlar a velocidade nos dous sentidos da marcha e vixiarán tanto o tráfico de entrada como de saída da cidade. En Santiago seguimos, porque Santiago e o veciño concello de Ames están dende hoxe máis unidos. Era unha bella demanda que se fai realidade, ir camiñando do Milladoiro á capital galega. Ana. Esta era unha obra históricamente demandada, a de poder facer a pé ou en bicicleta os 6 kilómetros que unen a localidade do Milladoiro, con máis de 13.000 habitantes e o centro da capital galega. Conta con dúas pasarelas de madeira e aceiro sobre os enlaces da autovía a Noia, a AP9 e o periférico de Santiago. O obxectivo é conseguir que os veciños sustitúan o coche pola bicicleta nun percorrido que dura aproximadamente 20 minutos. Que era unha senda agardada puidemos comprobalo neste día de estrea. Dúcias de veciños a pé, en vehículos de mobilidade persoal, en bicicleta e mesmo nun tándem. Conecta o aparcadoiro público do Milladoiro coa estación intermodal de Santiago, que xa está unida por vía peonil e ciclista coa sede da Xunta ao norte da capital. Que une dous concellos que teñen tanta vida entre os seus veciños como é Ames e Santiago, pois queda a partir de agora con casi 10 kilómetros a disposición de todos aqueles que o queran usar, que estou seguro que vai ser moitísima xente. Fixemos un esforzo de consenso. Con case 12 millóns de euros de presuposto, cofinanciados con fondos europeos, esta é a máis longa das sendas que a Xunta está facendo en varios concellos galegos para promover a mobilidade sostible e axudar a reducir as emisións. Esta é a máis visible, insisto, a máis longa, a que máis kilómetros e máis orzamento supuso, pero en toda Galicia estamos facendo este tipo de actuacións, porque cada vez, xa digo, nos gusta máis andar. Favorecen tamén a seguridade vial, cousa moi importante en moitísimos sitios e, polo tanto, pois a disfrutala. Calculan que o percorrido entre o Milladoiro e o centro de Santiago é de 20 minutos en bicicleta e uns 25 minutos a pé. Os socialistas galegos celebran a declaración do Pazo de Meirás como lugar de memoria democrática. Publicouse hoxe no Boletín Oficial do Estado e ali recórdase que o Palacete foi un dos principais símbolos de poder da ditadura franquista. Para as galegas e para os galegos e tamén para o Estado español isto é unha boísima noticia despois de moitos anos, de moito tempo, de moita implicación da veciñanza, con enorme gratitude para o Goberno de España e tamén para o secretario de Memoria Histórica, Fernando Martínez, que tuvo unha implicación moi directa en que as Torres de Meirás foran ese lugar de memoria histórica que tanto solicitábamos. As oficinas do Servizo Público de Emprego non só están para atender as persoas que hai no paro, tamén poden apuntarse calquera persoa en activo que desexe cambiar de posto de traballo, mellorar as súas condicións laborais ou adquirir novas competencias. En todo o territorio galego hai repartidas 54 oficinas de emprego en que comparten espazo o Servizo Público Estatal e o Autonómico e cada quen ten as súas competencias. Realmente el SEPE lleva las funciones de prestaciones, lleva el reconocimiento de prestaciones y la parte de la Xunta, que es la parte de oficina de empleo, lleva la parte de orientación, ofertas de empleo, gestión del currículum. Estar inscrito no Servizo de Emprego non significa estar parado, hai moitos en activo. Todo el mundo piensa que significa que estás desempleado, pero no es verdad, ¿sabes? Inscribirse en el Servicio Público de Empleo significa que estás buscando empleo y cuando estás buscando empleo, pues estar desempleado o ocupado. E facelo estando ocupado ten moitas vantaxes, sobre todo para quen busca unha mellora laboral. Tiene un montón de formación gratuita que te da un certificado profesional. El certificado profesional implica que es una acreditación oficial que es válida en todo el territorio nacional. Tamén contan con orientación laboral. Celia é unha das 450 orientadoras que hai en toda a comunidade. Traballa na Fundación Amigos de Galicia e colabora man con man co Servizo Público de Emprego. Esa formación, generalmente, ten prácticas laborais, aínda que sea para ocupados, aínda que sea de menos horas de prácticas laborais, suele telo, e entón é unha maneira de coñecer outras empresas, coñecer outros sectores e moitas persoas,
ver os novos sectores máis propicios que van abríndose, novas tecnoloxías, informática. Por otro lado, también tienes acceso a las ofertas que gestiona el Servicio Público de Empleo. Y por último, a todos los programas públicos de empleo de los concellos, de las diputaciones, de la comunidad autónoma e incluso a sesiones grupales que estamos organizando ahora con las principales empresas de Galicia. Os demandantes en activo, igual que os desempregados, tamén teñen que renovar tarxeta e deben facelo cada 3 meses. Pero, a diferencia de antes, que había que ir de 9 a 11 a la oficina de empleo, ahora se puede hacer por internet. Ahora puedes hacerlo llamando por teléfono al 012 o en el portal de empleo de Galicia metiendo el DNI y un PIN que tienes en el propio DARDE. Y en 2 minutos tienes la demanda renovada. Unha avaría deixa sen internet parte da provincia de Ourense. Os cortes afectan tamén a liña telefónica. A incidencia comezaba a última hora donte e barállase un prazo de 72 horas para resolvela por completo. Alberto. Pois sí, efectivamente, non está sendo moi útil un teléfono móvil no día de hoxe para moitos ourensáns, que aunque sí poden realizar chamadas telefónicas, tardanlle moito en cargar os datos móviles ou directamente non o fan. Son todos aqueles clientes de varias compañías telefónicas dependentes dunha operadora francesa maioritaria no mercado. Tamén, dende onte ás 10 da noite, estes mesmos clientes carecen de internet nas súas casas. Son especialmente clientes non só aquí da cidade das Burgas, senón tamén de comarcas como Valdeorras, Carballiño, Celano ou Tribes. Agárdase que se prolongue a avería durante as vindeiras horas, aínda que se espera que durante toda a fin de semana quede solucionado este problema. Cada ano véndense máis de 150 millóns de kilos de peixe e marisco en bares e restaurantes. Aínda que comemos máis peixe na casa que fora, a tendencia é claramente á alza. A que é debido? Bueno, o peixe de por sí pois xenera cheiros, olores, tamén hai que saber facelo, sempre nun restaurante sempre lle das unha voltiña máis, non? Unha volta ou menos, porque o peixe cru está especialmente de moda, pero non só o atún ou o salmón triunfan nos restaurantes. No verano sempre está o pescado azul máis na comida. Non estamos en tempada de sardiñas, tíranse a elas. Eu son unha forofa da xouga de Rianxo, entón hai que aproveitar agora. Aproveitar novos formatos gastronómicos, innovadores ás veces ou elixir os restaurantes para comer máis saudable é tendencia claramente e iso fai que aumente tamén o consumo de peixe por semana. As 2 veces suele ser, sí. A tendencia fala de que cada vez apetece cociñar menos peixe e marisco na casa e saír comer a restaurantes apetece máis. Por preguiza, por comodidade, por falta de coñecementos, a idade tamén influe a hora de decidir se facer o peixe na casa ou comelo fora. Depende, porque se ven xente xoven como a ti, pois levan pouco. Pero se ven as abuelas, levan máis. E se veñen as nais, menos. As netas levan menos. As nais levan máis e as abuelas moito máis, porque somos dardantes. Se viven na provincia da Coruña e teñen previsto ir ao supermercado, teñan en conta que algúns poden estar pechados. Está convocada a partir de mañá unha folga de 3 días nos sectores da alimentación e da distribución. Os sindicatos que impulsan o paro piden retomar a negociación do convenio colectivo. Cúmprese un ano da vaga de incendios que arrasou máis de 50.000 hectáreas en Ourense o verán pasado. Algúns dos profesionais feridos nos labores de extinción aínda se recuperan. Foi queimando as casas, algunhas foronse librando, pero prácticamente o 90%, podemos decir que o 90% quedaron queimadas. Así lembra este veciño de San Vicente de Leira, en Vilamartín de Valdeorras, o pesadelo vivido hai agora un ano. Pese á súa idade e a que é unha comarca afeita a combater os incendios forestais, asegura que foi algo sen precedentes. Entrar ao pobo como desta vez, nunca, nem no acordo eu, nen creo que a naido recorde, nunca. Ven tu pata! A vaga de incendios de mediados de agosto de 2025 arrasou máis de 56.000 hectáreas. Foi a maior catástrofe forestal na historia recente de Galicia. Destruiu preto de 200 vivendas e afectou máis de 800 kilómetros da rede viaria. Valdeorras, Tribes, Monterrei e o Macizo Central foron as comarcas máis afectadas.
Aquí sigue e aí xa nos ves. Estamos rodeados de tanta maleza. Pero de arriba ao monte que hai, mira, está ardendo todo. E o caile diante, aquilo é cousa onde chegará. Foi super complicado pola forza de vento que tiñamos. A salvo dunha confirmación posterior, pero a hipótese máis probable que fose unha reproducción do anterior incendio. 4 bombeiros forestais resultaron feridos de gravidade. Un deles, de tan só 18 anos, estivo varios meses ingresado no Chuac con queimaduras de 3º grao no 40% do corpo. Precisamente para evitar incendios como os do ano pasado é fundamental a prevención, pero tamén a vixilancia. Este ano, a nosa comunidade conta con máis medios como drons ou cámaras nos montes. Ademais, dende este luns, unhas 35 patrullas da Brigada Galicia de Abrilat percorren os nosos montes por terra e con drons por aire na denominada Operación Centila. Nada se lles escapa a máis de 600 metros de altitude na contorna da Serra do Barbanza. As patrullas da Operación Centinela pretenden ser os ollos e a voz dos nosos montes. Tenemos que cubrir un área de 750 kilómetros cuadrados y tenemos que no solo hacer sentir nuestra presencia, sino que tenemos que apoyar a todo el sistema contra incendios de Galicia para que si detectamos algún tipo de amenaza o algo que pueda evitar un mal mayor, estemos siempre en el terreno. Para poder facer ese labor de vixilancia, pero tamén disuasorio, Galicia conta cunha orografía complicada, por iso cada zona ten o seu posto de mando. Aquí decídese cada día onde e como actuar. Que las patrullas lo usen como lugar de paso constantemente, ¿vale? No solo el puente, sino también la zona del fondo. Esto es una operación militar, nosotros analizamos todos los factores que puedan influir tanto en el terreno como en el clima para detectar el riesgo en cada una de las áreas. Dende aquí, Galicia visualízase como un mapa de cores onde cada día miden os riscos. Vale, perfecto. El índice de riesgo estamos en el mismo, ¿no? Elevado. Mantenemos hoy sí. Un pequeño conato de incendio que se informa a tiempo no se puede no convertirse en un incendio de proporciones descomunales como los que hemos tenido la desgracia de sufrir. O labor de prevención e vixilancia é para evitar os incendios denominados de nova xeración. O seu traballo prolongarase ata finais de setembro, sempre e cando o tempo o permita. Operación Centinela, que está nestes momentos en marcha. No Goberno Central hai desacordo entre os socios despois de que o Executivo autorizase a continuidade da central nuclear de Almaraz ata xuño de 2030. Sumar rexeita a prórroga e acusa aos socialistas de incumprir o acordo de goberno de coalición que os dous partidos asinaron no ano 2023. Entende Sumar que o PSOE non mantén o parque nuclear por necesidades técnicas ou medioambientais, senón por presións corporativas. Houbo máis reaccións, o Partido Popular ve insuficiente esta prórroga e pide ao Goberno que cancele o calendario de peches das centrais nucleares en España. A presidenta da Junta de Extremadura felicítase pola decisión que, segundo ela, protexe milleiros de empregos na comarca. E Marrocos vai despregar o exército e as policías na fronteira con Ceuta ante a posibilidade de outra entrada masiva en España. Nas redes sociais circulan mensaxes dende hai días sobre unha nova mobilización similar a dos pasados 30 e 31 de xullo. Son mensaxes que animan a cruzar España. Mentras en Ceuta a situación segue moi delicada. O Goberno Central e o Ceutí non acaban de poñerse de acordo sobre o número de migrantes que aínda quedan na cidade autónoma. O ministro do Interior sinala que pode haber entre 2.500 e 3.000 migrantes irregulares. O Goberno de Ceuta sinala que poden pasar dos 10.000. Ata a cidade autónoma viaxaba o presidente do Senado, Pedro Rollán. ¿Cuánta paciencia tienen que tener los ceutíes para dormir por las noches? Yo me hago esa pregunta. Pues tienen que tener la tranquilidad de poder conciliar el sueño desde ya. Ceuta no se puede convertir de ninguna manera en una plataforma para facilitar la entrada en el resto del continente, en el resto de España y en el resto de Europa. Ceuta no puede cumplir ese papel.
Cataluña mantén baixo vixilancia 3 contactos estreitos do cidadán franco-arxentino que estivo illado en Galicia por positivo en antivirus. Os 3 están asintomáticos e illados nos seus domicilios. En España hai outros contactos máis en seguimento, 2 deles en Galicia. Aínda que non teñen síntomas, teñen que gardar 42 días de corentena. O cidadán que deu positivo en Francia xa abandonou a nosa comunidade. En León, unha pelexa acabou da peor forma posible. Un home de 44 anos morría despois de recibir varios disparos. Hai 2 detidos, un home de 33 anos e unha muller de 49 que eran veciños da vítima mortal. O crime estaría relacionado cun asunto de drogas. 3 grandes incendios en Huelva, Huesca e León centran hoxe a loita contra os lumes forestais en España. O estado é de máxima preocupación en Huesca. En León esforzanse por manter baixo control o perímetro e respirase certo optimismo, igual que en Huelva, onde o lume saíu da situación de fora de capacidade de extinción. España segue loitando contra os 45 incendios forestais activos este venres. Preocupa especialmente o avance do lume das peñas de Riglos en Huesca, que obrigou a evacuar 16 poboacións con 855 veciños. E non se descartan novos desaloxos porque tras unha noite moi dura nas últimas horas o incendio complicouse. La preocupación sigue siendo máxima. El día de hoy es un día extraordinariamente importante para contener el incendio, sobre todo en lo que es el flanco derecho, y la verdad es que vamos a confiar en que la meteorología nos ayude. No Mosteiro Vello de San Juan de la Peña mantense un equipo para intentar que o lume non chegue a este edificio histórico desaloxado onte. O incendio de Niebla en Huelva queimou xa 31.000 hectáreas e mantén centos de persoas evacuadas. A súa evolución é positiva despois de que os equipos de extinción conseguiran atrangoar o lume e deixar soamente unha zona activa. Iso significou que a situación xa non é a de fora de capacidade de extinción. No concello leonés de Villablino, o lume evolucionou esta noite favorablemente e xa non supón un risco para a poboación. Agora mesmo trabállase en manter controlado o incendio que quedou estabilizado e perimetrado. Tamén o está o incendio de Llanteno en Áraba, que se reactivou o xoves obrigando a evacuar 4 caseríos. Nas zonas afectadas polos incendios esperan a chuvia como auga de maio e noutras partes as treboadas deixan chuvias moi intensas. En Xaén, por exemplo, unha troubada de augas asolagou rúas e o pedrazo causou estragos. Boa parte de España está en aviso por treboadas esta tarde, así que a imaxe que temos en pantalla pódese repetir. En Colombia seguen os traballos dos rescatistas na procura de atopar vidas baixo as ruínas. O tremor segue levantando unha onda de solidariedade arredor de todo o mundo. A India vai enviar 20 toneladas de axuda humanitaria. En Europa, Suecia e Noruega son os últimos en comprometer axudas económicas para a reconstrución. A cifra de mortos ascende a 281. Os feridos achéganse aos 4.000. Los amigos, los familiares, los vecinos, todos, y ella no reporta, y hoy temprano me dijo alguien que la había visto a ella por estos lados, entonces la idea es de que la podamos encontrar con vida. Porque encontraron vida en la parte de atrás, o sea, en el patio al fondo hay 2 personas y según eso están allá vivas. Pasan 5 minutos das 3 da tarde, estamos moi pendentes da operación especial de tráfico do 15 de agosto na que se prevén 850.000 desprazamentos por Galicia. Comprobamos como está o tráfico en 2 puntos da rede viaria galega, imaxes da cámara da DXT na saída da AP9 cara Sanxenxo. Agora mesmo non hai moito tráfico, non hai moitos vehículos circulando, pero, ollo, a partir das 4 desta tarde esta situación pode cambiar e moito, pode haber complicacións. Estas outras son imaxes doutro punto da AP9 moi recoñecible por todos, é a Ponte de Rande en Vigo. Aquí sí que nestes momentos o tráfico é xa moito máis denso, é intenso, pero sen problemas para circular, intenso pero fluido. Cada vez viaxamos máis coas nosas mascotas, con elas escollemos pasar as vacacións. Os veterinarios recomendan que nos traslados os animais vayan ben ventilados e suxeitos tamén. E lembrannos que para moverse pola Unión Europea
é obrigatorio que leven o seu propio pasaporte. Entrou en vigor xa en abril e inclúe o número do microchip, os datos do propietario e as vacinas. Este pasaporte é imprescindible para viaxar polos países da Unión Europea cos nosos animais de compañía. A normativa busca garantir o seguimento, a identificación e a seguridade sanitaria. E o seu incumprimento pode supoñer unha infracción grave con multas de ata 50.000 euros. Por iso, os veterinarios insisten en que revisemos e teñamos ao día este documento. É importante que a xente o toma un pouco a lixeira e pois o perde, o extravía, non sabe onde está ou chegan con ele unhas condicións lamentables. Entonces é importante que se teña en conta todo isto e que este sempre ben. Os veterinarios tamén nos lembran que nos traslados coas mascotas debemos estar moi atentos á calor, sobre todo nos coches. Vayan na gaiola de transporte ou na parte traseira do vehículo cunha reixa de separación, deben estar ben suxeitos, hidratados e ventilados. E sobre todo eso, lugares ventilados, época de verán sobre todo controlar a temperatura do vehículo. Non convén tampouco que estamos vendo moito pois o típico can que vai ca cabeza fora da ventanilla tragando todo ese aire, ao día seguinte empezan toses, empezan problemas e todo eso, aparte do risco que supón que vai ca cabeza fora da ventanilla, evidentemente. Outros consellos, evitar comidas abundantes antes de sair para previr mareos e mesmo en algúns casos se o necesitan subministrar medicación para controlar ese malestar. E se temos tempo, non está de máis acostumar o animal á gaiola de transporte antes de viaxar. E agora contábanlles que vai dar de si a tarde, unha tarde na que iremos vendo como os termómetros van subindo, sobre todo no sur da comunidade. Xa ven as áreas que están en aviso de novo por calor. Onte Ourense chegou aos 40 graus e hoxe esa temperatura máxima estará nos 36 ou subindo. E ollo se vostedes están a conducir por esa zona ben norte da provincia de Lugo, porque ali a visibilidade está reducida no Alto do Fiouco con ese aviso por néboas de 150 metros. Polo demais, seguimos con ese nordés, con a temperatura máis fresca no terzo máis norte e esas nubes que van cubrindo as provincias de Lugo e da Coruña. Nestes días de sol e calor todos buscamos como refrescarnos, tamén as mascotas, por certo. Na China teñen o seu propio parque acuático, sí, escoitan ben. Son 5.000 metros cadrados. Ali os cans tíranse a auga, corren e xogan, xa ven, do máis contentos e felices. Con estas imaxes frescas marchamos, que desfruten desta fin de semana tan cargadiña de maletas, de ir e vir de viaxeiros, pero tamén de moitísimas festas en Galicia. Vémonos o luns, sexan felices.